Sentamos as bases ou fomos capaces de crear un marco de colaboración fluido para traballar a favor da provincia de Lugo. E o importante é que sexamos quen de remar xuntos en beneficio da provincia, como lles trasladábamos. Faláronse, entre outros, destes temas, en concreto da Lei de Administración Local de Galicia. Saben vostedes que este anteproxecto de Lei de Administración Local era unha iniciativa e sigue sendo unha iniciativa moi necesaria, tras casi 30 anos de vixencia normativa anterior, que promove unha reforma integral que ten que dar resposta aos retos propios como a dispersión ou envellecemento propios de Galicia e que nos sitúe nunha boa posición para afrontar os desafíos futuros. É un texto ambicioso que parte dun traballo de análisis intenso e no que teñen participado moitos colectivos. É normal e absolutamente lóxico que xere interés e dúbidas tamén nos concellos e tamén nas deputacións que forman parte do mapa local galego. Con todo, o que pretende o texto é unificar a forma de prestar as súas competencias en todo o territorio e concretar un pouco as funcións de cada administración. Como lle trasladamos á presidenta, se trata de un texto vivo no que estamos neste momento analizando todas as achegas que fixeron as administracións e os interesados, tamén as achegas e as alegacións que fixo a Deputación de Lugo, e o que nos comprometimos é a volta de Semana Santa manter unha reunión coa Deputación de Lugo, igual que fixemos anteriormente coa Diputación da Coruña, que nos lo tiña pedido, para analizar persoalmente cales foron esas alegacións e tentar bueno, pois chegar al acordo indudablemente en algunhas sí e noutras seguro que ao mellor non somos capaces, pero o importante é facelo con sentido constructivo e lle agradezo á presidenta da Diputación esa disposición.